necesario para que nos veñes ver os concertos do próximo verán. Graba a súa reacción, por favor. Como non, por Dios? Sí, felicidades. Fixéchelo moi ben. Gracias por estar, fixen un momento, aproveitando así o que vin e nada, seguiu o que sei. Moi ben, estuve genial. Mira, bueno, este é un diploma, feito por nós mismos. Este é o almanaque que non fixemos nós, pero como salimos... Ai, eu pensaba que... Mira, mira, ti. Saca, saca. ¿Con duelo o algo así? Hostia. No, para nada, vale, genial. Queda o mandilón aplicado no desechador. A bata, tamén a camiseta. E a camiseta de persona. Es un aplauso. Venga. Felicidades, parabéns. O máis petable de xente.